Eu son Alba Lago, para os que non me coñezan. Eu aprendín este oficio da tele xunto a Xosé Manuel Piñeiro naquela Acompáñenos, pois hai xa 20 anos, que se di pronto. E lembro con moito agarimo aqueles momentos. Era a miña primeira vez para todo. Todo o que el facía, que era o presentador daquel programa en directo nas sobremesas da Televisión de Galicia, marcaron moito como aprendín eu o oficio. Mándovos un bico enorme, moitas grazas por esta homenaxe e moitos bicos á súa familia. Gracias. Encantadora Alba Lago, a que lle mandamos un bico dende aquí. Está en Marrocos neste momento e xa para aí. Pois sí, eu debolle moito a Piñeiro. Non sei se díase pasado estudiar concursos tal, pero ele era moito de bautizar a xente e un des que bautizou fun eu. E é que David Zamor é un nome que me puxo o Piñeiro ata o día de hoxe. Xa que, mirad, se foi importante na miña vida. David Zamor! Seu Super Piñeiro, un ano xa me cago na tos. Como te botamos de menos. Sempre unha sonrisa, sempre unha ledicia, sempre compañeiro, sempre defendendo o galego, sempre defendendo os compañeiros, sempre pasámoslo ben, ademais, rimos moito, tamén traballamos moito, así que nada, orgulloso de que Luá, Galloso e toda a xente que está facendo estas homenaxes tamén conten comigo, dende Madrid, mándote un bico enorme, estás e segues connosco. Chao, Super Piñeiro. Moi boas, amigos e amigas do Luar. Nada, eu tamén quería mandar un bico, unha aperta enorme, un recordo de Xosé Manuel. Foi esa persoa que nos acolleu no seu Supermartes de primeiro, foi o primeiro lugar onde, polo que pasaron as cantareiras desde Bullo, por onde mucha e nucha coñeceron a Televisión de Galicia. Así que, por suposto, é un recordo agarimoso neste día de que nos juntamos todos para que saibades que non nos olvidamos nunca de Super Piñeiro. Un bico para todos. José Antonio Touriñán, que xunto con Marcos Pereiro conformaron un dos dúos históricos do humor da nosa terra. Xa non da televisión, porque eles... Que tamén. Pois aí coñecín eu a Super Piñeiro, no ano 92, concursando en Supermartes. Aí coñecín a Super Piñeiro. Despois tiven a sorte de coñecer a Xosé Manuel Piñeiro. Unha persoa que eu non sei, tiña especial empatía, porque el estaba completamente enamorado da televisión, como a mí. Tívíalo no plató e era como... Ese tío está no sitio que ten que estar. Él era televisión, un talento brutal. Boto moito de menos, moito de menos, porque ese tipo de xente acaba formando de parte de ti. Bueno, pois eu tampouco quería nin podía faltar neste día adicado a Pi, unha persoa que foi moi importante na miña carreira profesional e persoal. Confiou en min sendo unha nena cando aínda o camiño non estaba claro e apoioume a conseguir o meu soño. E xuntos vivimos momentos inesquecibles como Eurovisión, que tamén era o seu soño. Pero por riba de todo, o que está claro é que me sinto unha afortunada de poder atoparme no camiño con persoas tan super como él. Así que Pi, sempre no meu corazón. Lucía